Un venres máis aquí estamos coa Senda Cultural. Esta fin de semana traemos exposicións, concertos e ata actividades relacionadas con Nadal. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a Senda Cultural falando da exposición que está ás miñas costas, o segredo da Ponte do Burgo. Esta mostra foi posta en marcha polo Concello de Pontevedra para celebrar os 850 anos da concesión do foro á capital da provincia. Esta exposición é interactiva e conta cun videoxogo e unha unidade didáctica sobre a historia da cidade. Os que se acheguen ata o pazo poderán descargar unha aplicación para interactuar cos contidos e realizar un xogo de construción. Ademais, o protagonista do xogo é un personaxe inspirado no Loro Rabachol. A mostra estará dispoñible no Pazo da Cultura ata o 2 de febreiro. O Castelo de Soutomaior agocha dende esta semana unha exposición chea de magia. O seu nome é Un soño chamado Soutomaior e nela podes descubrir a historia de María Viñals. Un soño chamado Soutomaior amosa a versión máis intimista de María Viñals e do seu marido Enrique Lluria. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición comisariada polo historiador Diego Piai presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época, un período no que pasaron polo castelo políticos intelectuais e científicos protagonistas da historia. A mostra estará dispoñible no Castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro. Pasamos agora a Vilagarcía de Arousa para falar da exposición Saudarte. 17 anos despois, Saudarte mantén a súa vitalidade. Esta mostra artística, promovida pola Fundación Galega contra o Narcotráfico, busca que a mocidade empregue o seu tempo de lecer en actividades saudables e creativas, afastándose así do mundo das drogas. No proxecto implicaronse este ano estudantes dos 6 centros que imparten a ESO en Vilagarcía. A exposición pode dela visitar no Auditorio Vilagarcián ata 11 de xaneiro. Continuamos a Senda Cultural falando dunha exposición que está dispoñible no Museo de Pontevedra, Galaicos, un pobo entre dous mundos. O obxectivo de Galaicos, un pobo entre dous mundos é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, e máis concretamente da provincia de Pontevedra. Esta mostra chega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, esta exposición funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. E todo grazas a todos estes obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos. Esta exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Ademais, nela ofrecese información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará dispoñible no 6º edificio do museo ata o 2 de febreiro. Continuamos no Museo de Pontevedra para falar agora da mostra Inventio Mundi. Na mostra Inventio Mundi, Galicia nas vías transoceánicas séculos XV e XVII faz un percorrido pola Galicia navegante. Ademais, con esta exposición, producida polo Consello da Cultura Galega, conmemorase o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano, que completaría a primeira circunnavegación do planeta. Inventio Mundi poderá visitarse ata o 14 de xaneiro no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra. Sen movernos da capital da provincia, continuamos agora cunha exposición dispoñible no Café Moderno A Fundación de Pontevedra, con D de Arte.
No Café Moderno a Fundación de Pontevedra podedes gozar dun novo proxecto expositivo. Conde de Arte, unha ollada infantil á colección de arte a Fundación máis contemporánea. Trátase dunha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas dun punto de vista pedagóxico para chegar a arte aos máis pequenos. Aquí os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte a Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata o vindeiro 11 de xaneiro, de luns a venres en horario de 5:30 a 8:30 e os sábados tamén de 11 a 2. Pasamos agora á programación de Nadal. Todos os concellos celebran esta fin de semana diversas actividades enmarcadas nestas festas. Unha das máis populares é cada ano a visita do apalpador e a palpadora. O apalpador e a palpadora comezaron hoxe coas súas tradicionais visitas en Pontevedra e en Barro. Mañá a palpadora estará na praza do Concello da Illa de Arousa ás 12 da mañá. E pola tarde, no Parque de Torrado de Cambados, ás 5 e ás 7 na Rúa do Alcalde Rei da Viña, en Vila García. O domingo estes dous personaxes separaranse. O apalpador trasladarás ata Ponte Caldelas pola mañá e a Mondariz e a Salceda de Caselas pola tarde. Mentres a apalpadora viaxará do Miño pola mañá e ao Rosal e a Oia pola tarde. As súas visitas continuarán ao longo da semana seguinte por outros concellos da provincia. E mañá en Pollo celebrase a gran gala do Pollo Escena 2019. O Centro Cultural Xaime Illa de Rasoa acollerá mañá a gala Pollo Escena 2019, así como a entrega dos premios Xerardo Moscoso a mellor representación e o galardón a mellor posta en escena. O acto será de balde e comezará ás 9 da noite. Pasamos a música e o facemos cun concerto que está a piques de comezar na Sala Carma de Pontevedra. Jacobo Sainz súbese esta noite ao escenario da Sala Carma para presentar o seu primer EP titulado City Lights. O fará acompañado por Rubén Iglesias á batería, José Lázaro na guitarra e Daniel Mirando ao baixo. A cita comezará ás 10:30 e a entrada é de 6 euros. Mañá chega a Pontevedra un referente internacional da música celta, Carlos Núñez. A xa tradicional xira de Nadal do gaiteiro Carlos Núñez está a percorrer os principais teatros e auditorios do país. E mañá este artista internacional chegará ao Pazo da Cultura de Pontevedra para facer desfrutar a todos os asistentes coa música celta. A cita é ás 8:30 e o prezo é de 19 euros. E pechamos a senda cultural con outro concerto na Sala Carma de Pontevedra, con Ortiga. Ortiga presenta mañá en Pontevedra Chicho e sus chichas. Coas súas melodías pop e coa súa música típica de verbena, non poderás parar de bailar. A cita é ás 10 da noite na Sala Carma e o prezo é de 11 euros. Fotos nuevas, y es por ti, que pierdo la vida así, aquí, así, pensando en cómo me besas.
E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón, non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.